5 de xullo fixemos unha das nosas excursións e acudimos ao mercado medieval de Padrón. Aproveitamos para ir ver o Pedrón, unha antiga ara romana que se usou en teoría para amarrar a barca na que traían o sartego do apóstolo Santiago. Continuamos a viaxe acudindo á Casa Museo de Rosalía de Castro, onde afondamos na súa imaxe tanto como poeta como persona ao traveso das diferentes exposicións, imaxes, diferentes proxeccións e obxetos que nesa casa se gardan. Fixemos un pequeno descanso para xantar e xogar unha partida de cartas coa baralla de Enemigos de España. Continuamos pola tarde na Casa Museo de Cela e do Ferrocarril, onde só se poden tomar imaxes por temas de dereitos de autor do Museo do Ferrocarril, pero que a visita merece a pena porque está exposto o Nobel e a colección de vacinillas do señor Cela. En fronte ao museo está o cemiterio de Iria Flavia, onde podemos ver a tumba de Camilo José Cela e tamén podemos ver a primeira lápida de Rosalía de Castro antes de que fora trasladada ao Panteón de Galegos Ilustres. Despois acudimos ao evento de Rianxo Gaming Experience, pero como había moitos nenos polo medio, só conseguimos traervos este pequeno fragmento no que intentamos bailar na máquina de bailar. Por último, acudimos a Catoira a ver as torres e visitamos un pequeno centro de interpretación onde se nos explicou que as torres de Catoira existiron primeiro como un castro prerromano, despois existiron durante a época romana e acabaron sendo fortificacións durante a Idade Media. Polo visto, o río conserva moi ben os restos históricos e con iso se puido saber o comercio que se levou dende Catoira na Idade Antiga. É un espazo que merece moito a pena ver como complemento a visita ás torres e que recomendamos fortemente. Por último, se queres acudir a visitas culturais como esta, estén pendente das nosas redes sociais, pois iremos avisando cando fagamos saídas deste estilo.